Hello, everybody. Hello, everybody online also. We have many people assisting online. It is my pleasure to present to you Fernando Carreira, and you're still a professor at the Just researcher. a researcher at the Higher School of Conservation and Restoration of Cultural Heritage of Galicia. Is also is an expert, is the expert in conservation of rock art mainly, but also other stone and rock surfaces in cultural heritage contexts. Is here also because he's co-supervising one of your colleagues, Vera Caetano, a PhD student in the BioDiv program. And this talk is very related with what we are implementing here in CBO also, which is the biology applied to the cultural heritage conservation. Fernando will be talking in Galician, but has his slides in English. Language is also cultural heritage, right? Yeah. And we need to contribute to that also. So here's our contribution in that level also, okay? So Fernando, be my guest. Thank you. Vou empezar en portugués. Moito obrigado. Está ben. Moito obrigado, Joana e Cibío, por esta invitación que trata de abrir a perspectiva nos biólogos e nas biólogas cara ao patrimonio, que necesitamos de vos, porque vos necesitamos. Empezo polo final, porque remataremos neso, intentarei demostralo durante a presentación. Bueno, un esquema sinxelo dos conteúdos que vou falar, bueno, unha breve introducción sobre que é a nosa disciplina, a disciplina de conservación, un pequeno viaxe pequeniño sobre a arte rupestre, porque sempre vamos a facer os exemplos, o que diremos podería extenderse a cualquier patrimonio, pero, bueno, como o noso ámbito de traballo é a arte rupestre, e as nosas preocupacións son sobre arte rupestre, pois vou exemplificalo aí. O terceiro punto é o punto central desta presentación, que é debater un pouco sobre o rol dos organismos vivos no deterioro da arte rupestre, e unha brevísima conclusión sobre o asunto. Ben, vayamos ca conservación. Que é a conservación? Isto é unha definición miña, polo tanto, oficiosa, pero na miña opinión é unha, bueno, védelo aí, tampouco é que sexa moi complexa, non? Pretendemos desenvolver técnicas, estrategias, métodos que faciliten a conservación, a preservación do patrimonio cultural material. Nós non traballamos con patrimonio material. E a segunda frase é que, por suposto, é interdisciplinar, e iso é unha das cousas que veño falar aquí. A vos, que sodes unha disciplina que para nós é esencial. Si defendemos que a conservación é unha disciplina científica, terá un método científico, non? O método, por resumilo, é o diagnóstico. Ou, se queredes, nos tempos que corren, o diagnóstico é a valoración do risco futuro. E desenvolvese así. É dicir, sempre temos que pasar por estas fases para chegar ao punto 6, que é a
formulación dun proxecto de conservación. As fases nas que normalmente empezamos é a identificación dun deterioro, dunha patoloxía, dun dano, e a partir de aí unha caracterización, un coñecemento do material que compón o obxecto, as propiedades físicas, químicas, etcétera, etcétera, a medición, o coñecemento dos factores biolóxicos, por exemplo, pero tamén climáticos, ou sísmicos, ou antrópicos, o tipo que sexa, que están no entorno do obxecto, e o relevante é o punto 4, que é, finalmente, con todos os datos anteriores, tentar facer unha hipótese de que ocurriu, de que pasou, unha explicación do proceso de alteración ou de degradación. O risco é un paso máis alá, que intentar prever que pode pasar no futuro, e con todo eso, obviamente, estaremos, e solo con todo eso, estaremos en condicións de facer propostas de conservación, se queredes, científicas, ou se queredes, coherentes, vale? E a historia, como supoño que todas as disciplinas, está escrita a base tamén de erros e de mistakes de todo tipo. Por explicalo máis facilmente, vedes o círculo do diagnóstico, non? Empezamos no punto 1, identificamos a patoloxía, neste caso o médico, se é que é un médico que fai diagnose, vería ou ben un pouco avermellada ou a mixela, ou ben un oso roto, ese é o síntoma, o primeiro que vemos. O segundo, coñeceríamos o obxecto, o home neste caso, se é que é sensitivo e vulnerable, e idiota, incluso pode ser, non sabemos, eso o decidirá o médico. E finalmente saber o factor de degradación, neste caso se había outro home, outra persoa enfadada con el, etcétera, etcétera. O médico, con estes tres elementos, fai o diagnóstico. E pode facer dúas cousas sobre este diagnóstico. Curar a herida, eso é o que nós chamamos conservación curativa, vale? Ou traballar sobre o axente, falar co tipo este que está enfadado, e dicirlle, amodiño, tes que ser millor, etcétera, etcétera, etcétera. O complexo, bueno, o diagnóstico, este é un diagnóstico perfectamente estúpido, como é obvio, non? Pero veremos casos moito máis complicados. Con frecuencia, prever se vai volver a ocurrir esta situación non é fácil. En patrimonio cultural pasa algo parecido. Agora os poño un caso práctico, vale? Onde vemos, de novo, empezamos ca patoloxía, non? Vemos un grafiti, este cor branco é un grafiti feito sobre unha pintura prehistórica, vale? A continuación estudamos o obxecto e decimos, bueno, é unha peza de pintura prehistórica nun entorno solitario, exposto á acción humana, vale? Esas son as debilidades, as sensibilidades deste obxecto. Neste caso, o poño aí en laranxa, por fortuna, tiña unha capa da que falaremos despois, unha costra silícea que minimizou o dano, e evidentemente o axente é un axente que nos chamamos antrópico directo, o vandalismo nos calificamos como antrópico directo, é unha intención de destruir ás veces por ignorancia. Vale, fixadevos que neste caso facer o diagnóstico é bastante fácil, como no caso anterior, O máis e a acción curativa, cal é? Limpalo. Pero vedes o problema do risco? Que non volva a pasar. Veremos diagnósticos moito máis complexos e difíciles que este, que é perfectamente fácil. Pero o reto
no que vos vamos pedir axuda e, por tanto, doble, vale? Ou triple ou cuádruple. Como mínimo, axudarnos a facer diagnóstico e a facer estimación de risco. Aquí pretendo sinalar en vermello os elementos nos que precisamos axuda, e por iso a conservación en unha disciplina que decía interdisciplinar, vale? Porque, hombre, nun obxecto pequeno, hai moitas veces que o conservador, a conservadora, fai todo con experiencia e pode facer un diagnóstico de un proceso sinxelo, o pode facer perfectamente. Pero en canto nos movemos a sitios, a monumentos, a conxuntos inmobles, a xacementos arqueolóxicos, que é do que vamos falar, a cousa se complica. E vou vos mostrar cousas moito máis difíciles, vale? E se este mesma diapositiva o particularizamos na bioloxía, pois vos digo que, bueno, eliminei, se me apuras, a segundo, a caracterización dos obxectos, que eso, para nós, os xeólogos, os químicos, esta xente soe ser parte do noso traballo, pero no resto, o factor biolóxico está sempre presente no deterioro. Por lo tanto, no resto, nos 4 últimas fases, a bioloxía pode ter importancia, relevancia, vale? Bien. Vale, o seguinte é un pouco máis divertido, un breve viaxe sobre rock art, exemplos de arte rupestre nos que vamos mostrar deterioro despois, vale? Bueno, a arte paleolítica máis coñecida, o que o público, quizá en Portugal non tanto, pero no mundo a arte paleolítica se asocia a arte pintada en covas, vale? No interior de covas. E, sen embargo, aquí en Portugal tedes probablemente o conxunto de gravuras ao aire libre máis importante do mundo, paleolíticas, vale? Bueno, isto nos Fozcoa é Siga Verde, pero son primos hermanos, é o mesmo conxunto, vale? Falaremos desto, pero falaremos tamén de arte pintada no interior de cavernas, de covas, como Escoural, por exemplo, aquí en Portugal, non? Que teñen unhas condicións, obviamente, completamente distintas a esta, non? E outras sensibilidades e outros problemas distintos. Bueno, avanzando no tempo, xa entramos do Paleolítico, fixadevos que nombre lle puxemos, é fácil, pospaleolítico. Bueno, pasamos a todas as artes rupestres que van máis alá do Paleolítico, entramos no Neolítico, non vou falar de por qué, pero moito deste arte preséntase neste tipo de abrigos rochosos, vale? Refuxios temporais, nos que o ser humano con frecuencia escribe. Eu digo sempre que é unha linguaxe, vale? Unha linguaxe de comunicación que non somos quen de descifrar, non? Pois pinta, pero pinta para comunicar algo. Pinta ou grava. Este é un exemplo portugués que coñece ben, vou a mencionar a Vera varias veces porque traballo moito con ela, é un sitio na que ela fixo un magnífico e amplísimo traballo. Bueno, un arte esquemático característico, un tipo dentro do arte pospaleolítico, un tipo moi característico que, inda que hai gravuras, o máis característicos son a pintura, vale? Unha tipoloxía de colores moi estreita, vermello, branco, negro, pouco máis, amarelo ás veces, polo menos aquí na Península Ibérica. E outro exemplo, vedes, aquí xa empezades a ver outro exemplo, neste caso español, vos paso o Diestrecht, onde vedes cousas que non se ven así a simple vista. Isto en parte, é por culpa dos organismos vivos. Explicarémoslo logo, non?
Sí, sí, no estudo na prehistoria, no estudo da prehistoria, evidente que dadas as dificultades e es que puxen dos exemplos onde se ve a arte ben. Bueno, escoita, hai unha foto de Lapas Cabreiras, vale? É dicir, este tipo de costras que vedes aquí que permiten, aquí apenas existe, aquí máis densa, pero nos está ocultando, fixadevos aquí, vale? Está ocultando a arte, por tanto temos que recurrir a técnicas fotográficas máis ou menos complejas para facilitarnos a visualización, pero de iso vai vos falar un día Vera, que é unha experta. Vale, a arte megalítica é, obviamente, o nome o indica, a arte que está nos monumentos megalíticos, tamén nesta zona do norte de Portugal, xunto con Galicia, son as zonas top do mundo en arte megalítico, dentro delas o milloriño, todos estos sitios que vos estou poñendo podedelos ver, é dicir, Antelas está aberta ao público, hai que concertar visita e tal, pero, bueno, aquí vedes a riqueza que significa o debate de antes, pero non... E este podedelo ver, esta pedra, que é un, un ortostato dun dolmen, lle pasamos o diestrecho unha vez máis e nos aparecen aí dous seres humanos, un solete, etcétera, etcétera, ¿no? Por tanto, de novo, se pode ver aquí no Porto, este está no Museo da Facultade de Ciencias, de Historia Natural. E non sei se pode ver agora. Bueno, hai unhas pezas aí nese museo de arte megalítico de primeira calidad. O que pasa que penso que están en remodelación, o museo está o abrirán quizáis algún día, pero son pezas magníficas de arte megalítico. E por último, o último que vamos a referir, hai moitos máis, evidentemente polo mundo adiante, moitas máis tipoloxías, o último que tamén é desta zona do noroeste peninsular, que é a arte atlántica, que é sempre ao aire libre, sobre rochas silíceas, gravura, vale? Bueno, gravura que saibamos, o mellor estaban pintados, pero bueno, o que chega a nós é gravura. O deterioro, precisamente, a alteración da rocha con frecuencia desdibuxa, pérdense parte bueno, a intensidade da gravura, pero vedes aquí unha manada de cervas, cerva en portugués tamén, de cervas, de femias, e outro animal aí, outro zoomorfo, quizáis un can, outra cousa, que está perseguíndoas, todas corren nesa dirección, e por riba dele un barco sobre o que se escribiu moito, o primeiro barco. É dicir, os arqueólogos, os arqueólogos, a súa disciplina, eu sempre digo, que é crear contos. A partir desto, eles nos crean contos. Bueno, e esa súa parte non é pouca cousa, pero o conto desta pedra é singular, interesantísimo. Ops, perdón. E isto é o máis característico da arte atlántica, son os temas xeométricos, máis difíciles aínda de explicar. Este non vou entrar neste, pero está completamente queimado, logo falaremos deso. E esta é a terceira parte da conferencia. A terceira parte era sobre este patrimonio que vos presentei, pois falar un pouco do rol da bioloxía no deterioro e no rol da ciencia da bioloxía na solución dos problemas. E a partires de agora podedes falar, douvos permiso, para que me paredes e respostades se que sabedes algunhas preguntas, vale? A primeira e máis evidente é que é o que está a ocorrer aquí, vale? O proceso de... Bueno, este é o diagnóstico. What's happening?
Que iso é a pregunta que nos facemos nós todos os días cando nos enfrentamos a un obxecto patrimonial, non? Que pasa aquí? Eh, para esa pregunta, esta non é secundaria, é primaria. É dicir, para respostar ao primeiro, temos que saber quen está detrás. E, por suposto, pero iso é a redacción do proxecto de conservación, hai algunha forma de deter este deterioro e, sobre todo, de prever que non volva a pasar no futuro, vale? Diagnosis versus risco. Vale, non vou falar de gando, de animais, porque non sabía se había aquí, antes lle preguntei a Joana se había expertos en botánica, pero fixadevos ata onde vai isto, é dicir, en términos amplos, a bioloxía tamén é isto. Aínda que esa vaca este pisoteando este conxunto de gravuras rupestres é unha cuestión de orden antrópico. No fondo, a pobre vaca está ali porque lle deixan, entendedes? E non vamos falar deso, Joana, pero mira, por onde baixa a agua mezclada co excremento, límpase todos os líquenes, todo que hai ali. O sea que xa temos un método de limpeza, Ben, vale, vou falar brevemente de árbores, vale? Que sei que é un problema que compartides, bueno, unha preocupación que compartides comigo, non vou entrar nisto. Isto é unha foto da miña terra no 2017, que, como vedes, está prácticamente todo queimado. Isto chegou ás portas de Vigo, O sea, hubo preocupación na cidade. Esta foto está feita desde un xacemento arqueolóxico, desde un xacemento con arte rupestre que iste. Vale, aquí vedes poucas cousas, entón vos axudo con isto, pero é un xacemento moi singular, moi representativo dunha cronoloxía, vedes. Bueno, isto de novo é cuestión de arqueólogos, pero eles saben darlle cronoloxía a esta tipoloxía de espada ou de coitelo ou de arma, vale? Por tanto, é o que... Sí, sí, sí. No, no, é digital. É digital, non está pintado no sitio. Vale, o efecto que produce este tipo de incendios, cando é virulento e se alcanzan certa intensidade térmica, é este tipo de termoclastos que lle chamamos, láminas de pedra que saltan, ás veces en tempos longos, non é inmediato, ás veces pasa tempo en que apareza o desplacamento, pero obviamente é evidente que isto non ten volta atrás, é unha destrucción grave e irreversible, non? E isto está pasando todos os días na vosa terra, non só na miña. É dicir, que é un problema, e por iso vos pido axuda, que hai que chamar ás portas de quen sexa e non é fácil, sei que isto non quero ser demagóxico, porque sei que non é fácil. Bueno, ademais de que toda a industria forestal produce outros efectos. Aquí ainda non se produxo o incendio, pero mirade que destrozo, isto está cheo de gravuras, cheo. Pero a mala xestión, a mala extracción, a falta de comunicación entre administracións, etcétera, crea este tipo de situacións, non? Neste caso, por exemplo, hai unha gravura por aí na que destrozouse polo paso da maquinaria e incluso nos chegan, fixadevos que o resto de fotografías que presentei é o piñeiro ou eucalipto, pero neste caso é enciñeira ou carballo, é dicir, especies menos pirófilas, pero aquí hai outro factor do que tamén mencionaremos que é o cambio climático, O caso é que está chegando este tipo de procesos ata artes rupestres, aquí temos pintura, vale? Hasta artes rupestres onde nunca chegara, Bueno, non menciono, non vou falar desto, pero ás veces os arbustos, o toxo,
o brezo, este tipo de cousas poden ser aínda peores que un árbol de moito porte, vale? En termos de alcanzar temperaturas críticas. Vale, que tedes que decir? É dicir, por que vos mostro todo isto? Vale? Poño esta foto bastante fea frente a esta foto bastante bonita. Isto é Fozcoa. E Fozcoa, para min, tiven e teño o privilexio de ter traballado moito ali, espero que non me voten aínda, conserva unha cousa que é un paisaxe pouco transformado. E digo pouco porque o concepto de paisaxe precisamente un concepto dinámico que vai cambiando, bueno, por razóns naturais ou por razóns de ocupación humana e transformación polo ser humano bueno, para o uso do territorio, ¿no? E, sen embargo, aquí, por razóns que tamén se poden explicar, está moi bien cuidado. A eli ao fondo tedes viñas, que forma tamén parte da cultura tradicional, isto é Alto Douro, é dicir, que tamén é patrimonio inmaterial da humanidade. Vale, onde quero ir? Onde quero chegar con todo isto? Bueno, vos poño aquí un documento do que te falaba antes, Joana, que é un documento que fixemos en España, que ahora estamos intentando convertilo en carta internacional, pero chamo a atención sobre o nome da carta. Eh, eh, Carta e como se España para a xestión integrada da arte prehistórica e os seus paisaxes. É dicir, e isto inténtase explicar aquí, a arte rupestre non se entende, nin se aprecia nun paisaxe transformado. Sei que non podemos voltar á paisaxe prehistórica, eso non ten volta de folla, pero sí as paisaxes tradicionais. As paisaxes son cultura, é patrimonio a sí mesmo. É patrimonio, é paisaxe cultural tamén, ademais de natural, vedes? Por lo tanto, temos que cambiar, a nosa percepción, o noso enfoque para non traballar con pedriñas e con sitios arqueolóxicos pequenos ou localizados. Tenemos que traballar con espacios, con paisaxes. Incluso, agora hai un termo que se debate que é paisaxe sagrado. En fin, eso é moi americano, incluso australiano, non? Pero, deixémolo aí. Por tanto, a perda de paisaxes culturales é perda de patrimonio, tamén natural. Seguinte pregunta, o sistema actual de forestal é sustentable? Máis aínda en la actual situación de cambio climático? Botades unha man? Falo dunha ferramenta na que os biólogos son líderes. A bioloxía é líder, que non sei como se chama en portugués, os informes de impacto ambiental, decimos en... Vale, ese cambio de perspectiva ten que darse tamén na bioloxía ou nos profesionais que se dedican ao impacto ambiental, no sentido de defender non o proxecto concreto no que se está a informar, sino todo o contexto ambiental, paisaxístico, como que irades, que rodea eso. En eso nos axudaredes, os que traballamos con patrimonios culturais, vale? Por último, isto é xa máis técnico, máis concreto, máis de botánica, ¿no? Que nos necesitamos sustituir, a lo menos nos ámbitos rupestres, sustituir as explotacións forestais industrializadas
de rápido crecemento, moi pirófilas, etcétera, etcétera, xa sabes a que árboles estou me referindo, por outras, vale? Se poden ser de baixo mantemento, e isto alcanza incluso a erva ou os arbustos no entorno, é dicir, isto hai solución, non vou a prolongarme neste asunto, ¿no? Pero hai escritos sobre isto, porque non é talar, non é cortar, é sustituir moitas veces, ¿no? Por lo tanto, na sustitución en todos os niveles de a erva ao arbusto ao árbol, podemos traballar, ou pode traballar a botánica. Ben, cambiamos moito de escala, nos vamos aos musgos. Este é un sitio arqueolóxico visitable en Galicia, no que está nos últimos tempos, está producíndose e digo nos últimos tempos, porque é importante isto, estáse producindo esta colonización, en fin, de musgo. Repito que é un sitio visitable. A xente ten que chegar e ver isto, vale? Polo tanto, aquí hai un condicionante que tamén nos persigue aos conservadores, que nos sitios que están expostos ao público, hai que permitir ao público que vexa o que ti queres que se vexa, non? Polo tanto, e agora está peor aínda, do que esta fotografía. Vale. A pregunta que vos traslado é esta. O primeiro e máis importante, este é o diagnóstico. Vale? Eles fan dano á pedra. Confeso, para min o musgo era máis un indicativo que un axente de deterioro. E, sen embargo, se a pedra, Vera xa me está ponendo mala cara, pero es que eu cambiei xa de forma de velo, porque se a pedra está laminada, está degradada, entón o deterioro é bastante rápido, vale? Vale, polo tanto, a primeira cosa que demando é traballar nesto, en estudar o impacto degradante que teñen os musgos según que tipoloxía de rocha. E se chegamos á conclusión de que o efecto degradante, temos que pasar ás solucións, vale? E vou parar aquí brevemente, porque esta pregunta vou repetir varias veces, pero vou parar un segundo, porque isto non son, bueno, poden ser complementarias, pero aquí as poño como alternativas, vale? Alternativa 1, chegar todos os anos e con un cepillo botar o musgo fora, vale? Alternativa 2, un musguicida, un biocida, que sexa preciso, o máis estreito espectro posible, bla, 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 bla. O terceira, cambiar as condicións ambientais para que non se poda desenvolver o musgo. E agora pregunto, é o momento en que tedes que falar agora. Eu vou tentar calar. Ti caladiña, eso. Ti caladiña. Supoñamos que efectivamente fan dano, vale? Está producindo degradación. Que opción? Ti calada. Qual é a opção que afeta todos a rocha? Vale. O biocida pode ter algo que afeta a rocha. Perdona, Tomás, dalle. O biocida. Sí. Atiras, Atiro. Exato. Ixi, como é que eu vou fazer isto? Sim. Estava a dizer que tínhamos que ver qual dos métodos afeta menos a rocha, ou se afetam todos demasiado a rocha, ou se afetam mais que o musgo. Por exemplo, a limpeza mecânica pode, obviamente, ir usando a rocha. Biocida pode ter algum químico que afeta a superfície da rocha.
mudanças em environmental conditions, depois estamos a mudar o ambiente natural, que também pode ter um impacto. Não sei. Eu acho que tínhamos de avaliar as opções diferentes. Escoita, gracias. Hostia. Gracias pola resposta. Fíjate que ti estás dicindo que queres saber o impacto que ten o musgo e máis as diversas alternativas de acción que estamos propoñendo. Perfecto. Polo tanto, unha complexidade máis na acción conservadora que probar os tratamentos. Vale? Dende logo, a limpeza mecánica anual non é solución. Non é solución. Cambiar as condicións medioambientais, isto está debaixo dun carballo monumental que non se vai talar na vida. Vale? Os biocidas, ti mencionaches as alternativas, incluso non só que danen a pedra, senón que, en fin, que se distribúan por aí nas aguas, etc, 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 se es que o convertimos nun tratamento redundante ano tras ano. Polo tanto, aí vos lo deixo, non vou a respostar. Bueno, queres falar, Vera? Aqui. Acho eu, não sei se ainda tenho conhecimento suficiente para isso, mas os musgos requerem muita água, ou seja, requerem um ambiente extremamente úmido. Perceber se esse ambiente extremamente úmido, ainda que não se mude muito as condições do ambiente envolvente, mas não permitir que essa água se fixe, evitar que esta água escorra ou evitar que esta forma de ele se reproduzir ali se consiga eliminar, e eliminando isso, eliminamos por sua vez o musgo, né, de certa forma, a longo prazo, digamos assim, sem ter que interferir com nenhum dos meios. Agora, depende do sítio, depende das condições, depende, todas essas coisas. Depende do musgo. Também depende. Que dixeches? Depende do musgo. correcto. E é aí que nós entramos muito, que é cada espécie tem os seus requisitos ambientais. E para conseguir controlar do ponto de vista ambiental, correcto, e determinar que deixa de estar presente por condicionamento ambiental, precisamos de saber quais são os requisitos ambientais de cada espécie. E vamos sempre parar a isto quando falamos em biologia aplicada ao património. É um dos motivos pelos quais um dos motes do Rock in Bio é conservar conservar património cultural espécie a espécie. Correcto. Pero escoita, es que no fondo, o que pretendo trasladarvos é eso, que temos que empezar por aí. É dicir, estaba na diapositiva na que estaba en verde as vosas responsabilidades, se poñía identificación, vale? Porque esas a nós, isto é un problema real, Este é un problema real, é unha situación real a que hai que dar solución. O que pasa que eles o que querían de nós é que fóramos cada ano a limpar e lle dixen non, isto é un proxecto de investigación pequeniño, pero hai que facelo. Entón non. Entón están lidiando, desgraciadamente, están lidiando con mechanical cleaning e al carallo. Respostando a Vera, ou a Tomás tamén, eu faría, o primeiro sería drenar, O sea, me parece unha solución obvia, vale? Vedes que aí está caindo agua. Aquí encharcase agua, o sea, isto non ten evacuación. Por lo tanto, hai unha primeira medida fácil que é ambiental, vale? E logo, máis cousas. O que pasa é que nós tamén temos, é dicir, nós como conservadores tamén temos un problema, é que a xente espera de nós que cheguemos con cepilliño e solucionemos as cousas. E un exemplo tan fácil e simple como este, como vedes, ten as súas voltiñas. Vale, eu penso que hai unha relación con cambio climático. Hai pouco, pero hai un mes,
fixemos unha enquisa entre sitios de arte rupestre a escala mundial, vale? Bueno, pois a resposta na que nos lle preguntábamos en relación ao cambio climático, que notades que está cambiando en termos de conservación do voso arte rupestre? Bueno, pois singularmente non dixeron os incendios tamén, o incremento de temperaturas e todas as consecuencias, pero unha que se repite moito é o cambio dos patróns de colonización de líquenes, de musgos, e sobre todo non só cambio, incremento. Digo, despois desa enquisa fun a mirar este sitio e me encontro esta manta, de cada sitio que vos presento podía traer máis diapositivas, pero este nunca estuvo así. E, bueno, era un campo verde, aquí poderíase case xogar ao golf. Polo tanto, probablemente teñamos tamén un problema en especies liquénicas, musgos, etcétera, vinculado tamén ao cambio climático. Polo tanto, queríades problemas? Espera que vos vamos a presentar aínda máis. Bueno, e logo están os líquenes, vale? Os líquenes que persíguennos en todo o arte rupestre. Este foi un traballo, bueno, de investigación, pero arqueolóxica, nin siquiera de conservación. Aquí o que querían era documentar o nivel de colonización crustácea, además, deste tipo, vale, era tan brutal que impedía a percepción das gravuras, vale? Isto o que querían eles. Nós fixemos unha limpieza parcial, fixemos un calquiño, fixemos o dibuixo. Hai tempo que non vou ali, pero dou por feito, porque non botamos biocidas, dou por feito que está regenerado todo a colonización exactamente a como estaba. Pero, por exemplo, neste caso, que outro sitio aberto á visita pública, se están facendo, por exemplo, cloruro de benzalconio, este tipo de biocidas, non? Se están utilizando, ademais de traballo mecánico, para combatir colonizacións liquénicas que sabes que non cambiaron as condicións ecolóxicas, por tanto, se van a regenerar en un prazo de 2, 3 anos, vale? Estos son... Sí, pero... Es que non me sale o nombre. Non é Febe lanata, é outro, que se dá moito en superficies onde corre a auga, quere moita agua, vale? Non é... Bueno, dá igual. O caso é que, unha vez máis, se quixéramos respostar a estas preguntas, fixadevos, aquí hai outro problema, que non é só, en este caso, en outros que temos en arte rupestre, non é só a pura preservación da pedra, senón a percepción do público. Polo tanto, non é que os líquenes, nestes casos, non é só que degraden ou non, sino que degradan a percepción, ou poderían degradar a percepción. Por tanto, de novo, desto podíamos falar moito, de exemplos moi diversos no mundo, no? Sitios onde se está eliminando o líquen por razóns estrictamente estéticas, vale? De percepción. Neste caso, por exemplo, es que incluso a limpeza perxudicou a percepción, o sea que estos foron doblemente burros. E de novo, o tema dos líquenes está sin resolver. O sea, a primeira cuestión é, de novo, concordo co que dixo Joana sobre as especies de musgo. É que non os líquenes é o mundo. Por lo tanto, que proceso degradante teñen os grupos ou as especies X? En función deso, é dicir, facer tratamentos quizás selectivos
e cando teñan xustificación. En aqueles casos onde digamos que os líquenes fan un proceso degradante moi acelerado, pois haberá que non sei, eliminalos con biocidas ou como sexa, vale? Pero sorprendentemente, e isto enlaza con cousas que falamos agora ao xantar, é que isto está por facer en gran medida, vale? En concreto, mira que temos, e ti os coñeces, boas especialistas en líquenes en Galicia, e non hai un proxecto de investigación específico. Temos identificaciones, mapas de identificación de líquenes moitísimos, pero os conservadores necesitamos que forman parte dun proceso de diagnóstico, vedes? Bueno, sigo. Isto é a huella que deixou un líquen morto, que desapareceu. En ese contexto, estas dúas fotos están na mesma pedra, vale? Na mesma pedra este tipo de organismos. Chamo a atención sobre esas manchas vermellas, vale? Que a mellor que tamén está aí. Pero isto chamáronnos porque dixeron houbo un ataque vandálico e limparon a rocha. Chamounos o xerente do sitio arqueolóxico, non? Pensaba que tiñan feito unha limpeza pola noite así. Non, era un fungo, non sei que é isto, Joana, pero un fungo que está... Correcto, vale. E a miña pregunta, Joana non, a todos vós, é podemos introducilo nas solucións? Escoita, é unha tese maravillosa. Outra cosa é que o implementemos despois, porque, repito, a primeira pregunta é a relevante, pero polo menos saber que temos unha ferramenta para cando decidimos que fora, pois non é mala cousa. Aquí. Sí, é biolóxico, sí. Sí, son estos, pero estos serán los efebe outra vez, este tipo oscuros. Sí. Bueno, que quero decir con ecological associations? Nos lle chamamos así, en conservación lle chamamos así cando non sabemos que decir. Pero vemos costras de biofilms, chamamoslle a veces, costras biogénicas moi densas, vale? Xeralmente, isto é antelas, xa estamos dentro dun dolmen, dunha cova artificial, vale? En eses contextos donde hai altísimas humedades, moi pouco movimiento de aire, pouca insolación, é dicir, unha serie de parámetros ambientales característicos, danse este tipo de pátinas, aquí quizá en esta se ve mellor, aí vedes o vermello e pintura prehistórica, vale? Se dan estas costras ocasionalmente densísimas, vale? Sobre as que, de novo, volven as preguntas persistentes, vale? É dicir, que son, e que impacto teñen na conservación. Non vou entrar nesto, porque a caracterización do obxeto sí que a temos bastante ben feita, é dicir, coñecemos bastante ben que pintura é, como se fixo, a composición, etcétera. E é extremadamente sensible ao deterioro. Polo tanto, deixar que estas costras biolóxicas se desenvolvan, vale? Paréceme arriscado, porque non estaban cando se descubriu a pintura, quero dicir, isto é un proceso que se formou en poucos anos, vale? Bueno, un exemplo máis de cousas que... isto é moi interesante, isto é outro dolmen, en Galicia, Pedracuberta, vedes este aspecto. Isto foi unha intervención de limpeza que fixemos no ano 2023. Este é o aspecto orixinal.
onde se percebe ese límite de terra marrón e o límite da escavación, aí, aquí estaba o suelo, onde chegaron os arqueólogos, baixaron ata aquí, e nós chegamos despois, vale? E isto é o proceso de limpieza que é espectacular. Non porque traballáramos moi ben, sino porque a pintura é espectacular, perdón. Incluso estas pedras están pintadas, é alucinante. Bueno, bien, entón, da casualidade, eu fixen a tese de doutoramento sobre pintura megalítica, non? Entón teño un reportaxe deste sitio concreto, esta non pude ser eu, pero dende o 99 teño fotografías, vale? Entón, no 70, no entorno aos anos 70, vedes como está a pedra, vale? Vese a pintura perfectamente. Bueno, aí outra reflexión é a calidade da pintura. Esta pedra, que é a que está pintada, ten unha pedra de cuberta, por tanto non chove por riba dela, pero está ao aire libre. O sea, leva dende o ano 30, que escavaron os Leisner, vera, leva así. Vale, no 70, no 99, fixadevos como está. Pero esta é unha foto de detalle, ainda se ve un pouco da pintura, vedes os negriños aí, as manchas vermellas, etc. Aquí esta zona, vale? Aí vedes unha banda negra, vale. Pero xa empezou un proceso de colonización, e desto sí que sabedes moito máis. Eu penso que eu miro os procesos de colonización biolóxica como algo xeométrico, conforme cando algo se establece, xa hai campo para que se establezca outro organismo máis complexo e así, non? E se acelera o proceso. 2003, xa a pintura está oculta, védela. En 2016, fixade que hai incluso dinámicas dentro da pedra. Chamo a atención nesta zona, vale? Que parece que aquí está máis limpa, vale? Pero vos chamo a atención tamén sobre esta parte que non é vermello de pintura, é vermello de líquen. Polo tanto, no 2023, cando chegamos nós, fixadevos, non, aquí está excavado, o proceso de colonización chegou a desenvolver líquenes xa de... bueno, aquí hai un detalle, perdón, aquí hai un detalle, son estos, vale? Fixadevos a pintura, É dicir, que aquí o proceso de deterioro acelerouse, porque, claro, poñemos en cuestión o efecto que teñen os líquens en rochas graníticas, pero sobre pintura, vale? Que está, bueno, es que además non vos conto como está feita esta pintura, pero é unha arxila aplicada sobre pedra, vale? É dicir, que vai saltar, polo tanto, bueno, aquí se fixo un traballo de... É dicir, que o proceso, non sei en que plazo de anos, aquí era momento para discutir o risco, vale? En canto tempo iba a desaparecer esa pintura, pero iba a desaparecer, vale? Por lo tanto, se fixo unha limpeza e que fixemos como medida de conservación preventiva, tapalo. É dicir, o xacemento non ten un plan de xestión, non ten un plan de conservación, un plan de musealización, non hai planeado nada con respecto a él. Por tanto, nos dicen, nos chaman e nos din, hai que facer algo con isto porque está mal. Vale, vamos, pero vamos a reenterralo. E entón a alcaldesa, a presidenta da Cámara, bota as mans por riba e digo, o eso ou facedes algo. Pero deixalo así é correr un risco que non estamos dispostos a asumir. Vale, é un cambio de condicións ecolóxicas? Sí, brutal. Vale? De tal maneira que os líquenes xa non van a poder estar, non? O que pasa é que isto non o podemos facer, aquí se pode facer porque é unha construcción, é unha arquitectura, entón podemos enchelo de terra, pero na maioría dos sitios prehistóricos con arte rupestre non é unha solución. Bueno, veña, seguimos complicando a cousa. Xa vamos rematando, non sei como vou de tempo. Vou. Vale. Xa vamos rematando. Xa queda pouco, os prometo. Vale.
Isto é Altamira, vale? Igual que decía que Antelas é o top de arte megalítico ou Fozcoa de arte paleolítico aire libre, Altamira é un dos sitios de referencia de arte paleolítico pintado en cova. Vale. Enseguida chego a Altamira. Isto é arte rupestre, isto é arte en abrigos, arte pospaleolítico. Os prometo que hai un arte aí debaixo do monte de grafitis, escoriaciones que fixeron. Isto hai unha historia graciosa, porque isto é en Albania. E nós estábamos traballando ali e repetíanse os nomes. Juanita ama a José Luis. José Luis quere moito a... Bueno, había 3 ou 4 personaxes que redundantemente fixeron ali grafites. E nós contactábamos co alcalde. Claro, é unha cuestión de vandalismo. A solución ao vandalismo que é falar, educación. Nós queríamos falar ca xente da vila, que había por baixo xusto do abrigo, había un puebleciño, queríamos falar, facer unha conferencia, comunicación, divulgación. Bueno, pois o tipo non foi quen de organizar, vale? Por qué? Porque era él. Era o apelido que se repetía era Rucu, acórdome perfectamente. Él era un Rucu que de pequeno iba de pastor por ali e fixo o 90% dos grafitis. Bueno, chama atención sobre o cor branco, vale? Que queda despois da erosión, contra o cor, bueno, ahora o veremos, contra o cor ocre da rocha. Eso é un... vale, aquí o vedes, esas é unha caliza, como é caliza en portugués? Calcario, e aquí é a costra esa branca que está por riba da rocha, vale? Vale, que é iso? Bueno, antes teño unha foto para vos, un regaliño que non é desta mostra, pero do mesmo sitio, con un líquen, vedes todas as ifas, vale, perfectamente. Bueno, isto é a pedra calcaria, son fósiles. Un pouco dos restos da estructura algal, vale? Se ve estupendamente nesta foto, pero isto é o que vos quería mostrar, vale? Este tipo de... vedes aquí a rocha, vedes esa costra blanca, que por veces ten por riba unha costra negra, e ás veces tamén por riba desa costra negra outra branca, vale? A analítica indícanos que son basicamente 2 tipos de oxalatos cálcicos e ás veces, por riba dese oxalato cálcico, xeso. Bien. O debate sobre os oxalatos cálcicos, eso, bueno, son costras, polo tanto, aquí o vedes mellor, costras que van ocultando a arte rupestre, non? Costras. Insolubles, menos mal, ou parcialmente insolubles, porque o xeso nin tanto, pero bueno, parcialmente insolubles, entonces ocultan, pero protexen ao mesmo tempo, vale? Bien. Entonces, o debate sobre a formación de oxalato sempre se relacionou con a actividade liquénica, este tipo de cosas, a produción de ácido oxálico, e de aí sales del ácido, oxalatos. Vale, pero non temos aínda unha resposta para o xeso. En ámbitos onde, como en Fozcoa, non temos azufre para nada. Hasta que empezamos, pero tamén ven do debate dos oxalatos, empezamos a pensar que está detrás unha actividade bacteriana. De feito, é o que vos transmito, pero é unha opinión de conservador que non sabe nada sobre microbioloxía, é que detrás destes procesos hai actividade bacteriana na maioría dos casos, vale? Por último, vos poño outro tipo de costra moi característica de aquí, que son as costras silíceas, que ás veces están mesturadas coas de oxalato,
Vedes aí o calco deste panel rupestre, vedes aí o calco e vedes o que se ve realmente, vale? Todo o que non se ve é porque está oculta por estes conxuntos. Isto non é lapas, Vera, pero era moi espectacular. Por este conxunto de precipitaciones de sílice, vedes miles de capas, unha a outra, respostando quizáis a fases climáticas concretas, vale? Ás veces entremezcladas con oxalatos, ás veces entremezcladas con xeso, etcétera, etcétera, etcétera. Vale. De novo, a teoría nos decía que isto era a degradación de pedras silíceas, ese sílice liberado reprecipitaba nas superficies dos paneles, porque son superficies nas que chega un agua percolante e aquí precipita o mineral. Pero cando vamos a esas costras atopamos restos de células, vale, o cadenas de células. Estas sí que son de aquí, Vera, vale, donde decimos, quieto parado. Hai unha participación biolóxica na degradación da pedra, que é a que permite a liberación dese sílice, que é o que reprecipita nas superficies. A miña impresión, e con isto, a miña impresión é que sí. Por tanto, volto ao principio da charla onde decíamos, se non sabemos o diagnóstico, non somos quen de propoñer solucións de conservación. Non sabemos cal é a xénese desto, ou desto, vale? Bueno, desto sabe moito máis Vera, o deixo aquí, porque a caracterización precisa da xénese de estas costras é para nós crítica, é unha necesidade de coñecemento. E estamos lonxe de chegar a eso, vale? De feito, que vos falen elas, porque parte do proxecto que estamos a desenvolver con elas ten que ver con isto. Disculpa. Sí. Isto está nun dos informes de TEGE. Bien, e xa remato, agora sí, volto a Altamira, onde vos presento, vedes, isto é unha capa de pintura, vale, dun bisonte concretamente, dos bisontes famosos de pintura, e este puntiño, non hai aquí unha escala gráfica, disculpade, este puntiño é un punto onde se concentra a cova, ten toda unha lámina, nas épocas máis húmedas, ten unha lámina de agua absorbida ao teito da cova, que se concentra nas zonas de convexidade e gotea. Pan. Neses puntos desaparece a pintura, vale? Desaparece a pintura. E chamo a vosa atención tamén sobre esas pintiñas casi violetas, que son colonias bacterianas. De nuevo, ¿vale? Vale. Sempre volto a explicación das costras silíceas, sempre foi xeoquímica, vale? Sempre foi xeoquímica. E a explicación aos procesos de degradación en ámbito kárstico, en cuevas, vale? Sempre foi xeoquímica. É dicir, que ás veces as aguas, dependendo do CO2 ambiental ou do CO2 dentro do macizo rochoso, cando o CO2 é moi alto, a agua se acidifica, entón disolve o calcario, e cando é todo o contrario, o pH sube, pois encostra, se forman costras brancas que ocultan a pintura. O proceso no que estamos en Altamira agora mesmo é de disolución, vale? Pero a realidade é que sabemos que existe un proceso, pero non sabemos explicalo. E hai xente moi lista, o digo en serio, xente moi capaz traballando nesto, pero non hai un biólogo
E o único que vos quero transmitir, bueno, unha das ideas que vos quero transmitir hoxe é que a bioloxía está presente en prácticamente todos os procesos de cambio, vale? Nós lle chamamos degradación, pero ese termo é un termo moi de conservación, non? De transformación, e fixadevos que todo o que dixen é sobre material inorgánico, non falamos de degradación de osos ou de madeira ou de pel, falamos de degradación de materiais inorgánicos e, sin embargo, temos o convencimento que a bioloxía está en todos os procesos. Polo tanto, é un caso extremo de ausencia de diagnóstico e que non vai a estar pronto, porque nos falta unha peza do puzzle, perdón, unha peza do pensamento, vale? Por tanto, por favor, axudádenos, vale? Porque sin esta, unha vez máis, sin isto, non vamos a ser quen de facer o que haxa que facer, incluso nada, vale? Quero rematar con unha idea que xa machaquei, que é sin unha correcta diagnosis non existe conservación. Mesmo é posible cometer erros. Vale? Esta é unha tesis de doutoramento, mira de onde. É unha tese de doutoramento sobre Lascaux, outra cova maravillosa en Francia neste caso, na que un tratamento biocida pouco sustentado xerou a desaparición dun organismo, pero a sustitución por outro máis agresivo que atacou mesmo as pinturas, vale? Falamos de principios dos anos 80, o único que teñen feito bueno, e hai unha tese de doutoramento, é dicir, que isto é un problema complexo. O único que fixeron en Lascaux foi pechar a cova, non se pode entrar bajo ningún concepto e só entran ás veces e disfrazados de astronautas certos investigadores para intentar recuperar o ecosistema ambiental previo á apertura da cova. Por tanto, Lascaux recibiu moita investigación, e, sin embargo, mira onde chegou a solución do ser humano, non facer nada, pechar todo outra vez. Recoñecemos a nosa, bueno, a nosa incapacidade, non? A donde podemos chegar, vale? Vale, pois isto é todo. Moito obrigado pola vosa atención e, por suposto, disposto a preguntas e cuestións.